Hai cousas que nos veñen dadas desde antes de nacer e que levamos con máis ou menos agrado durante toda a nosa vida. Sen elas non somos ninguén, case nin existimos. Ola, son Matías Tarrío e hoxe imos falar de nomes e apelidos. Nome e familia son inseparables e Xosé Manuel e Carmen van nos falar de se lles gustan os seus nomes e de como e quen lles escolleu os nomes aos membros da familia. O que nos dá continuidade no mundo é o apelido. Ter un apelido pouco corrente ten as súas vantaxes porque podemos saber moito del. Así nos lo explican membros da familia Mo. Pero o nome propio non é só cousa da xente. Ao ser humano gusta iso de andar bautizando. Por iso veremos como se chaman as casas de toda unha aldea ou que nomes se lles pon aos barcos e cales son os máis frecuentes. Chámame Jesús. Consuelo. Chámame Ramón Ortiz del Muiño. Pilar. Eduardo. Guillermina Enedina Rodríguez. Eu chámome Lucía. Chámome Pepe. María Teresa. Eu Ana Belén. A Rosario. Germán. Andrés. Jorge. Eva. Elvira. Óscar. Luín. Sandra. Ai, xa non me acordo. María Luisa. Eu Diego. Viviana. Javier. Carmen. Cristina. Tamara. Yolanda. Uxía. Sonia. Elena. Álvaro. Eu son Vanessa. Aurelio. María Teresa. Sabrina. Elodie. Eu Rubén. Micael. Manoli. Melisa. Vamos a ver, é que eu teño dos nombres. Artísticos Maica. Meu nombre é María. Escoller un nome para un meniño é moitas veces unha decisión difícil. Imagino que os pais o teñen que pensar moito. Como eu, de momento, non teño experiencia niso, visitei a Xosé Manuel e a Carmen das Pontes de García Rodríguez para que me contasen como se senten cos seus nomes e quen lles puxo. Entón, gustan vos os vosos nomes? Pois sí, a verdad que sí. Non tuvemos opción tampouco a elexir, pero a min gústame, sí. Sí que me gusta. De todas maneiras, o meu agora gústame máis, non? Porque antes era José e agora é Xosé con X, bueno, pois ao mesmo tempo xo galeguiceiro, non? E foi moi difícil galeguizalo? No, tens que ir ao xulgado, vas ali, entras, falas ali, eu falei con unha rapaza ali en Viveiro, díxome, oye, pois diño o cambio, e despois dá un papeliño, e teño que ir a cambiar a policía o carné de identidade, nada máis. E o apelido? O apelido, teño que ir ao xulgado tamén, e diciñe que quería cambiar Rivera con V por Ribeira con B, de Ribeira de Mar, e tamén tardaron un mes e pico, e despois con ese papel que me deron un certificado, fun á policía, e xa na policía xa me fixeron o carné novo, con novo apelido. Carmen, e a ti gustaría ter un nome máis galego? Pois sí, non me importaría. O que teño gústame e non me importaría que fora Carme, sin o N. Si non, pois tamén outro calquera, como un que escoitei outro día, un nome dunha nena, Chubia, e que me gustou moito. E quen vos escolleu a vosos nomes? Pois aos nosos pais. A min, polo menos, meus pais. Miña mãe chamase Emilia Carmen e xa directamente Carme. Bueno, a min José Manuel, José por meu pai e Manuel por meu avó. Entonces, bueno, moi ben, e foi así e nada máis. Antes poñense outro tipo de nomes, non? Sí, eu creo que sí, porque aquí no pueblo hai nombres de personas maiores que sonan como moi raro agora, non? Miña abuela chamábase Generosa. Entonces, quero dicir que hai nomes que si chaman a atención, que agora non se levan, non? Elpidio, por exemplo, Dosinda. Agapito, Hermenegildo, home, hai moitos, non? Eu incluso conocín algúns deles. Os nomes de persoa que forman parte do conxunto da nosa lingua foron mudando a través dos tempos por factores culturais ou étnicos que afectaron á sociedade galega. Por exemplo, os dous máis frecuentes entre os séculos VIII e XIII, cando aínda se escribía en latín, eran Pedro e Paio. Entre os séculos XV e XVIII, Xoán era o nome máis habitual. Nas dúas últimas décadas do século XX, o máis común foi David. Entre os nenos nacidos no século XXI, os nomes máis frecuentes son Pablo e Alejandro. Brais e Iago, exclusivos do galego, están entre os 20 máis habituais. En canto aos nomes de muller, María foi o nome máis común desde o século VIII ata o século XX. No que levamos de século XXI, quedou relegado ao segundo lugar por Lucía.
Os primeiros nomes de muller exclusivos do galego entre os 20 primeiros son Uxía, Antía e Iria. E as vosas fillas como se chaman? Unha Bandia e outra Lúa. E por que vos decidistes por eses nomes? Foi unha compañeira nosa que daba clases de galego e trouxéranos unha lista con nomes galegos e de orixen celta e viña Bandia no medio e foi o que máis nos gustou. E Lúa tamén a min gustábame moito, tiñamos tamén uns amigos que tiñan unha nena, un ano maior que ela, e puxéronlle Lúa, e a min encantoume ese nombre. E foi a maneira de... E credes que son nomes pouco frecuentes ou que moita xente se chama así? O da pequena é máis frecuente, Lúa, hai máis. El de Bandia nunca escoitamos ningún. Eu tampouco, de Bandia non conozco ningún. Lúa sí, a Lúa é moi curioso, que despois tamén hai xente por aí que teñen cas pequenos e tamén chaman Lúa, non? Pois con perdón para todos os que chaman así, pero Breixo é un nome que non me gusta moito. O de miña nai, por exemplo, que se chama Visitación, é un nome que non me gusta moito. Generosa, por ejemplo. Abundio. Sería horrible. Ermitas, por ejemplo. Lucía, tampouco me gusta nada. Mariuxa. No. Segismundo ou algo así. A mí, por exemplo, o nome que non me gusta nada é Braulio. Celedonio. Hermosinda. Hortensia. Son feísimos. Me gustaría chamarme Faustina. Godofredo. Hermógenes. Anselmo. O Mafio Unicaso. Atilano. Gumersinda. Pejerto. Blas. Erundina, por exemplo. Floripondio. Tiburcio. Eudoxia. Leovigilda. Preciosa. Agapito, por exemplo. Pois Ambrosio non me parece moi bonito. Honesto. Non sei, Demonio, por exemplo. O nome Santiago ten a particularidade de que leva na súa composición o adxetivo santo, porque se difundiu a partir do nome do apóstolo, patrón dos reinos cristiáns hispanos. Procede do nome hebreo Iacob, a través do latín Iacobus, que deu no galego, ademais de Santiago, Xacobe e Iago, nomes que tiveron menos popularidade. Santiago é a creación onomástica galega máis espallada polo mundo. Hai máis de 500 lugares con ese nome en 17 países de Hispanoamérica, como a Santiago de Cuba, Santiago de Chile ou Santiago de Guayaquil. Hola, hai algún mo por aquí? Sí, nós somos nós. Ai, sí, todos son de mos. Os nosos pais non tiveron tan complicado poñernos un apelido como buscarnos un nome. Os apelidos son herdanza da nosa liñaxe. Das Pontes marchei cara a Salvaterra do Miño para coñecer algo máis do apelido Mo. A ver, por como vos chamadelo? Yo Raúl. Raúl? María? Eu son Xosé Manuel, ou Noli. Noli. Manuel? E Merchi. Son Merchi. E Merchi. E todos mos? Todos mos, sí. Todos mos. Noli, o vosso apelido é ben raro e pouco frecuente en Galicia. Sabedes canta xente vos apelidades así? Pois que eu teña coñecemento, somos aproximadamente uns 160 que nos apelidamos así. Tendo en conta as dúas variantes que hai, porque hai a variante cun o só, ou seja, MO, que hai xente que o pon sen til ou con til, iso depende, e hai tamén a outra variante que é con dous os. O curioso disto é que a repartición está moi equilibrada. Bueno, polo que aparece no mapa dos apelidos de Galicia, na páxina do IRA, hai 78 mos con un o só, creo, e 79 con dous. Esta cuestión de que por un lado haxa mos con un o só ou mos con dous, eu creo que responde en moitos casos a cuestións de tipo de rexistro. O notario no rexistro pois escribiu mo con un o só e noutro caso con dous. Feito na nosa familia pasa iso. Ou seja, meu pai apelídase mo con un o só e eu mo con dous. Ai, sí? Sí. Ou seja, non poderíamos pasar por non ser familia. E de que lugar ven o apelido Mo? Este apelido é un apelido dos que se denominan toponímicos, ou seja, que teñen a súa procedencia nun nome de lugar, sobre todo tendo en conta que os mos nos concentramos todos na zona de Salvaterra e Ponteareas. Curiosamente, na zona onde naceu o meu avó, había un microtopónimo, non un nome de lugar, senón un microtopónimo, que era Amó. De feito, incluso, ele lle chamaban Antonio da Amó, non Antonio Mo, senón Antonio da Amó. Xan Douteiro ten un can que lle chaman Capitán. Tamén ten unha cadela que lle chaman Micaela. Diz que tamén ten un boi ao que lle chaman Turroi. Diz que tamén ten un galo ao que lle chaman Santiago. Diz que tamén ten un gato que lle chaman Escribano. Tamén ten unha galiña que lle chaman Mariquiña. Tamén ten unha ovella que lle chaman Cotorella.
E que significa mo? Pois mo ven dun molam latino, que significa moa, de moer. Eses lugares que se chaman mo é porque hai algunha pedra. Aquí nesta zona, por exemplo, Moaña, o topónimo Moaña, ven tamén de aí, ven dun molaniam, que é un sitio onde hai mos, sitio onde hai pedras. E tamén temos o topónimo Mos, aquí moi cerca. É ben curioso o apelido Mo cando a forma habitual en Galicia é Moa. Ti sabes por que iso? Iso debe ser unha cuestión de dialectoloxía. Na zona sur de Pontevedra, a terminación olam latina derivou en o. Por poñer un exemplo, filloa, que é o habitual en toda Galicia, pois na zona sur de Pontevedra dice filló. Pero seguimos mantendo en determinadas palabras o noso apelido, que é mo, mantense na modo canastro. As pedras que se chaman en algúns sitios tornarratos, as bases, as pedras que están arriba das bases dos canastros, nos chamámoslle a modo canastro. E coñecedes vos as distintas ramas dos mos? Sí, nos da zona nosa coñecemos prácticamente a todo o mundo que se apelida mo. Entre ali onde vivimos nós, Leirado, San Mateo, Lira, somos polo menos 30 ou 40 debemos ser, O conxunto dos apelidos está moi concentrado nunha serie de apelidos que son moi frecuentes. Eso significa que hai apelidos que se repiten moito, pois os patronímicos, os que acaban en Ez, Rodríguez, Fernández, González, Vázquez. Os apelidos menos frecuentes que hai hoxe en Galicia son moitos galegos. Empeza a haber agora tamén algúns apelidos de inmigración que teñen unha frecuencia moi pequena. Apelidos árabes, ingleses, europeos en xeral ou chineses. Pero a maior parte dos apelidos de pouca frecuencia son apelidos propiamente galegos. Algúns deles son de orixe toponímica, pois Piñor, por exemplo, Viladóniga. Outros son de orixe posiblemente en alcumes, como Xoubanova. Podemos decir un pouco dramáticamente que están en perigo de extinción porque algúns deles, por exemplo, só se encontran en segundo lugar. Así non se poden transmitir a seguinte xeración. Houve unha reforma legislativa que permite cambiar a orde dos apelidos. Tamén é posible poñerlle os fillos o apelido da nai e non o do pai. As persoas dos primeiros povos que habitaron Galicia só tiñan un nome, pero téñense poucos datos dese período. Coa chegada dos romanos debeuse instaurar, polo menos entre os nobres, a maneira latina de nomear, o tria nómina, un nome de pía, un nome de familia e un alcume. O cristianismo volveu dotar a xente dun só nome, xa que en teoría todos éramos irmáns e da mesma familia. Na Idade Media, cando aumentou a poboación, empezaron a aparecer os patronímicos, o nome do pai como apelido. Así, Petrus López era Pedro, o fillo de Lopo. Tamén se empezaron a usar a indicación de orixe e os cognomenta, alcumes ou diminutivos. En Galicia, como no resto de España, non se regulamentou o uso e o carácter hereditario do apelido ata a segunda metade do século XIX, en 1870, ano en que se creou o Rexistro Civil. Na actualidade, igual que na Idade Media, os apelidos poden ter tres orixes: patronímicos, derivados dun nome de persoa, toponímicos, derivados dun nome de lugar, ou ser un sobrenome. Eu teño un amigo que chamanlle Cachiquí. Guiri, Bicho, Tití... Os meus amigos, va. A casa do Xulfe, por exemplo, de Baltar. E hai algún señor que o conocen por a casa do porco. Pipiro, por exemplo. Cabucho, Airiña, Cicuta, Carrancán, Coello, Ceboleiro, Chicarro, Fabeiro, Paxaro, Salchichas. Pé de pote, miñocas e apirolado. Unha señora que era amiga da miña abuela chama Pechona. o Cajulo ou así. o Rabecho, Traile Lila, o Naso. Os perilleiros. por parte da miña nai do cura e o meu pai o Patato. Os Cucos, os Motas, os Oliveira, o Rasca. Carambolas, por exemplo. Cazabrava. O Culebrina, o Coello, a Cullereira, a Queipira. Porque é moi conocido aquí en Tui, o Capa Cadelas. O mote máis así gracioso que coñezo é dun rapaz que lle chaman Toxo porque se apelida Silva. Que ten un meu parente, que lle chaman o Pina Jaliñas. Nas zonas rurais galegas, as casas teñen un nome que serve como elemento diferenciador das familias. Son apelativos que en moitos casos sustituen os apelidos e que veñen de tempo atrás. Fun ata Rodeiro para que Pepe nos presentase as casas da súa aldea.
Entón, como se chaman as casas desta aldea, Pepe? Esta chamamos a Casa do Baixo, está aquí no fondo do pueblo. A casa do baixo. A do Baixo. Esta outra de riba é a do Marcos. Esta? Esta outra que siga hasta lá adiante é a do Vicente. Esta pequena desde esa ventana para baixo, que antiguamente, agora compraron outros, antes era a casa do Duco. A casa do Duco? Do Duco. Dun lado e do outro. Estas dúas ventanas de aquí e esta de aquí. Agora comprou un que le chaman o Culeiro, e agora é do Culeiro. E agora cambia o nome da casa? Sí. Agora chaman todos a casa o Culeiro. O Duco morreu hai moito tempo. Agora cambiou o nombre. Este é do Vicente aínda, non? Sí. Chega hasta aquí esa, e despois esa portada que se ve por lá tamén é deles, que entra para aí. Esta como se chama? É do Xacobi. Casa do Xacobi. E ten a dueña. E esta? Esta xa é a nosa. Ah, esta. E como lle chaman? A casa do tio Mingos. E o can como se chama? Lucas. Lucas. E esta? Esa tamén é do Xacobi. A un chamaba moito trasto e outro golfo. Samba. Taqueche. Puxenlle polis. O moreno e o Malibu. Pois un chamase Toby e a outra Billy. Tristán. Pois unha gata que chamamos Cuca. Chati. Lucky. Bonita. Micifú. Laika. Bobby. Charlie. Candy. A un Zuli e outro Lua. Saya. Neus. Eos. Sinchan. Teño unha cadela que se chama Laika e temos outro que se chama Pancho. Katia. Klaus. Muñeca. Duque. Moro. Masha. Nano. Kira. Papaquildo. Casilda e a outra... As dúas, a máis grande, depois chamo yo Donatello. E de onde lle ven o nome á súa casa, Pepe? A nosa venlle dun bisabuelo meu, que le chamaban Domingo. Entonces, moitos dicíanlle Domingos. Domingo, en vez de dicirlle Domingo, dicíanlle Domingos. E antes aquí había a costumbre, os rapaces, cando había un personaxe de edad, chamabanlle tío Antonio, tía Carmela, tío... E daí veu non veu tío Mingos. En vez de chamarlle Domingos, chamabanlle tío Mingos. Tío Mingos. Tío Mingos, e daí veu o nombre da casa do tío Mingos. E estas que quedan aquí? Ese é do Pireira, e esta ao lado de riba é do Xandarmir. E Pepe, digo eu, entón aquí na aldea todas as casas tiñan nome? Todas. Alguna puñese algún apodo, se cadra o mellor, pero o nombre tiñan todos. Entón que contaba máis, o nome da casa ou o apelido? Eso depende nas zonas onde... Porque había en algunha zona, meu pai apellidase Moreira, ou apellidábase Moreiras, e alá onde veu il, se cada viñan aquí preguntaban pola casa dos Moreiras, non preguntaban pola casa do tío Mingos. Pepe, se eu viñera a vivir aquí para esta aldea, que me poñía o nome da casa? Podía inventalo eu ou poñeríamos os veciños? Bueno, eso... Aí esas dúas casas novas que hai, unha il é do Culeiro de Narelos, esa lle chaman a casa do Culeiro. E a outro ainda hai pouco habrá ano e medio, así que fixo a casa do lado de lá. Ese anda por nombre da casa de Julia, que é Julia a dueña, ele é Suso e ela é Julia. E ela é a que máis é daqui do pueblo, porque era a máis daqui. Alcuña, alcume, sobrenome, apoio, nomeada, que de todas estas formas se di en galego fan referencia a denominación ou cualificativo, ás veces burlesco, que se usa en sustitución do nome propio de alguén ou xunto con el. Alcuña deriva do árabe alcunia, sobrenome, apelido, título de calidade. A terminación da variante alcume explícase pola influencia de nome e sobrenome. O meu abuelo chamábase Moucho, e logo eu dicía a miña abuela, por que le chaman Moucho? Ah, porque feia como os páxaros, como o Moucho. E o meu marido tamén, a familia tamén eran os fanecos. Tamén o meu abuelo chamaban o Firpo, de páxaros hai moitos. Estabais vos os Mouchos, estaba o Picaraza, estaba o Pardiello, o Laverca, o Cirrio, había moitos. Bueno, os homes todos eran das mulleres. Sempre era o Sé da Plauta, o Manuel da Tiana, e só había dúas mulleres que non eran, que era a Carme do Xerelo e a Carmen do Fin. E bueno, pero isto que veña o Pablo, que el sabe mellor disto que acaba de contar el. Pois o que falaron aquí a Maruja máis a Lucía, os apodos herédanos dunhas a outras. Pero Maruja, Lucía e Pablo son de Goián, en Tomiño. Pensan que son apodos
Antiguamente puñanlle un nombre a xente rarísimos e moitas pensaban que eran apodos o que lle puxan. Pero non só lles poñemos nomes ás persoas e aos seres vivos cos que nos relacionamos. Tamén nos gusta denominar as nosas cousas, as que nos pertencen, as que queremos. Disto, de nomes propios e de lingua en xeral, sabe moito alguén que todos coñecemos. Outro cazador de palabras da televisión co que quedei aquí en Rianxo para falar de nomes de barcos. Hola, que tal? Que tal? Que tal? Xesús, que é iso da naonimia? A naonimia é un nome así moi solemne para decir nomes de barcos. Nomes de barcos. Eu, pois, estudei nomes dos barcos que estaban matriculados no ano 2002 e realmente é sorprendente como a xente lle pon nome aos barcos, en que cousa se fixa. Para poñerlle nome aos barcos hai que saber que o que manda a lei é que un barco ten que ter un folio. O folio é como a matrícula. Isto que está aquí abaixo, nas amuras, que son os dous lados da proa, é o folio, e ese folio é como a matrícula dos coches. Os barcos teñen que ter eso, pero despois os barcos teñen que ter un nome. E o nome normalmente os pequenos levan na proa, pero os barcos como estes pois levan na ponte. Que tipos de nomes se lle poñen aos barcos? Pois un terzo dos nomes dos barcos son nomes de persoa, e deses o 93% son nomes de muller. É dicir, María, Carmen, Dolores, despois nomes que probablemente son das fillas e das netas, hasta hai destes últimos nomes que aparecen agora como Sabrina. Este que temos aquí, por exemplo, pois é o Cebreiro. Esta é unha das cousas que tamén é frecuente, que se lle poñan nomes da toponimia, é dicir, hai moitos barcos que levan o nome dun lugar. É moi frecuente que cando os barcos son un pouco grandes levan o nome dun monte ou dun sitio alto. E podes nos contar algunha anécdota? Pois sí, hai casos nos que... Estou pensando nun caso que pasou nun porto da lá da Costa da Morte, e resulta que era un mariñeiro que toda a vida andara a remo e por fin deuse posto nun foraborda. E cando foi matricular dixo, que remedios. E as autoridades dixeron, home, que remedios non lle vamos poñer. Pois que remedios, eu agora teño xa o meu motoriño, así que nada. E ao final chegaron a unha transacción, puxeronlle remedio. A onomástica, que é unha rama da lexicografía, estuda os nomes propios. A palabra deriva do grego ónoma, nome. Os dous principais estudos da onomástica son a antroponimia ou onomástica persoal, dedicada aos nomes de persoa, e a toponimia ou onomástica xeográfica, que estuda os nomes de lugar. Con todo, a onomástica tamén se ocupa de calquera outro nome propio que se lle poida dar a calquera ser vivo ou cousa. Entón utilízase moito galego para nomear os barcos? Pois aproximadamente un terzo, polo menos, dos barcos galegos teñen nome galego. Eu, todos os que vin neste porto, todos teñen nome galego. Pero Xesús, ti és un experto en fraseoloxía, en refráns, e seguro que has ter algún refrán de nomes de barco. Pois claro que hai. En terra, os que somos carneiros, porque os mariñeiros, os de terra adentro, chaman nos carneiros. Os que somos carneiros decimos que muiño parado non gana maquía, non? E os mariñeiros din o mesmo dicindo, barco amarrado, amo amolado. Moi ben falado, Xesús. De María, pois Mari, de Mari Carmen, pois Marica. Chalo, Pepe, Marisé. Francisco, Paco, e de Úrsula, Suli. Manuel, Manolo, Francisco, Fran, Pepe, de Adolfo, Fito e de Ramón, Moncho. Chola, Milucho. María do Camiño, chamamos de Cami. De Dolores, Lola. Gonzalo, Chalo, Asunción, Chil. Jandrucho, Lito, Chiño, Cachufo. Sito, Carmela. Maruxa, Chus. Sei que a Ascensión chamanlle Choni. Chucho, e Xesús. Teté, Tere. Chema, Maxu, Maribel tamén. Dolores, Lola. Mercedes, Merchi. Hai algunhas que chaman Rocío, Tireñe por Sío. Malena. A Mercedes Chirucas. Hombre, o de Concepción, Concha. Chiño de Miguel. Chamanlle Isolina e chaman Jenita. Cheche. Miña nai chamase María Josefa e chaman Fituca. A Ramón Moncho. Non sei máis. No programa de hoxe atopei resposta a unha pregunta moi nosa. Que quen veño sendo? Pois Matías Tarrío, fillo de Josefina da Casa de Lata por parte de nai e de Manolo da Casa de Cachulo por parte de pai. E tamén veño sendo, claro, o cazador de palabras. Ata a semana que ven. Non teño nome, a mí chama por señas, chamo. Señor, a ver, Xa sabes. Diego, chamame Diego.
Vale, para mellor. Agora... É un reportaje para a televisión. Pois a televisión non nos paga nada por darnos dar información do pueblo. Anda. Entonces mantéñome aquí, así. Sí, xa busco algo sitio. Vale. Arranco cadeo o apelido cando estamos aquí.